salgo como un recolector a buscar natureza que atrae ao meu estudio, normalmente son restos de podas ou cousas que encontro por aí no medio natural e as utilizo como plantillas. Eso significa o método da impronta, que é ese método que utilizaban os primitivos de poñer a man e soprar ao redor e deixar unha impronta da man, pero bueno, eu utilizo as propias plantillas da natureza, entón pinto antes no fondo con acrílicos, poño a palmeira e utilizo sprays acrílicos que deixan, pois, xusto cor ao redor de onde está a plantilla, retiro e así con pedras, raíces, follas. Isto é unha obra que, bueno, chamase Caída, Diafragma, é como unha caixa torácica. Non é o corpo como os gregos, non? Por fora, son realmente paisaxes internos, non? É como amplificar ese espacio interno, que é como unha paisaxe interna. Ils ne veulent plus croire en la science. Ils ont toujours peur de l'enfer. Ils ne connaissent pas leur chance. Esta distribución teñen que ver como portas de entrada, estos formatos cadrados, non? E unha especie de continuación desde a entrada hacia a zona interior da sala cero. Tamén podemos ver como unha especie de iris que nos van acompañando hacia unha serpe, non? Unha especie de oco negro que nos adentran na outra sala, non? Na sala máis íntima. Digamos que a miña obra tamén pode incluirse dentro da pintura expandida, digo, polo proceso, non? Hai obras nas que non utilizo un formato clásico cadro. Neste caso, sí, aunque non é tan clásico, non? Por esta distribución que ten a peza, non? Entón, aquí pode verse un pouco as diferentes técnicas, non? Donde se ven os sprays. Estos son restos de pedras, non? Con acrílico antes, feito ao fondo, non? Tamén podemos ver os restos de plantillas naturais, restos de pino, tamén pintado con spray, pero claro, non é que queda así directamente, non? Tamén vou metendo acrílico, óleo, óleo final. Unha das guías que teño a hora de crear é crear imaxes reparadoras, non? Parto da idea máxico-curativa antiga da imaxe e entonces vivo o proceso de creación como un proceso de transformación interior, de crecemento interior, non? Os cadros que creo son como frames, como fotogramas da miña película de crecemento personal e aí é onde aplico o término de conciencia, non? Nesa viaxe interior de crecemento. Rallume ta colère, chaleur.